En 1902, o médico Celestino Poza abría en Pontevedra o seu sanatorio, un centro hospitalario situado na rúa Andrés Muruais que acabaría desmantelado tras a Guerra Civil. 119 anos máis tarde, este edificio volve á vida co proxecto O Sanatorio, un espazo interdisciplinar no que confluirán a cultura e a saúde. O sanatorio pretende ser un espazo sociocultural de diversidade donde dé cabida a persoas que queran desenrolar a súa creatividade. O sanatorio é un espazo social e aberto dirixido a diferentes prácticas culturais e artísticas, pero ademais nestas instalacións haberá tamén oco para o teletraballo. Generamos un espazo de teletraballo no cal as persoas van a poder teletraballar dunha maneira diferente a que ata agora se lles veu imposta, porque a raíz de toda esta pandemia moita xente se veu obrigada a traballar desde a súa casa sin darse as circunstancias adecuadas para poder traballar dunha maneira sostible. O sanatorio pretende ser eso, pretende ser unha plataforma para ese tipo de persoas que precisan teletraballar. E ao mesmo tempo, dentro desas persoas que teletraballan e que de alguna maneira practican un oficio, dentro do sanatorio van a ter diferentes estancias donde dar, de alguna maneira, renda solta á súa profesión ou ao seu oficio. O obxectivo do sanatorio é crear unha comunidade integrada por persoas de diferentes xeracións. Ademais, os espazos irán adaptándose segundo as necesidades. No sanatorio hai moitos espacios diferentes, os cales todos son móviles, é dicir, son efímeros, están adaptados ás necesidades que cada unha das persoas membros da comunidade teñan. Agora mesmo estando en un xeito, pero non quita que mañán ou esta mesma tarde podamos poñelo de outro xeito. O sanatorio abrirá as súas portas nas vindeiras semanas, pero ata entón hai en marcha unha campaña de crowdfunding a través dunha asociación sen ánimo de lucro. O sanatorio é un espazo creativo que as persoas poden de alguna maneira participar dentro deste espazo pois cos seus coñecementos, cas súas inquedanzas dentro de un oficio e senón o que estamos de alguna maneira buscando son persoas que non podan facelo dese xeito, pero podan facelo dende un punto de vista monetario, sean 10 euros, sean 50 ou sean 3 euros. Cultura, propostas gastronómicas, actividades deportivas ou teletraballo. Esas son só algunhas das disciplinas que se poderán atopar no sanatorio. Un proxecto que está a piques de comezar e que busca mentes emerxentes, creativas e innovadoras.